Cal é a cuestión? Que ese incremento de 800.000 millóns no conxunto de Europa de gasto militar necesariamente ou inevitablemente vai implicar detraer recursos de políticas sociais, de políticas que son fundamentais para mellorar a calidade de vida e benestar, porque non todo é posible, por tanto, vai implicar detraer recursos que poderían ser destinados á educación, á sanidade, á atención á dependencia, á creación de emprego, o impulso á vivenda pública, etc. Mesmo investimentos que tamén son necesarios. Non sempre dixemos, se temos que escoller entre bombas e hospitais, non temos ningunha dúbida, pero hai outros factores, e é que digamos, apretar ainda máis o acelerador na escalada belicista que está en marcha non ofrece maior seguridade que o que está dicindo Pedro Sánchez e o que está dicindo o goberno. Todo o contrario, o que fai é aumentar o risco dunha confrontación e dunha deflagración dun conflito militar a maior escala. O que hai que facer os esforzos non é precisamente na militarización, sino no diálogo e na negociación, e ao final con esta liña, este 10.400 millóns que acaba de aprobar o goberno español, os que xa tiña aprobado no orzamento do 2023 e os que aprobará se non se evita no futuro, o que fan é cumprir a folla de ruta que ten marcado Donald Trump, que exixiu aos países membros da OTAN que aumentasen o seu gasto militar en mínimo 3%. O goberno español está falando do 2%, pero coas cifras que hai sobre a mesa vai superar amplamente ese 2%, vai se situar efectivamente no que é exixencia dos Estados Unidos, da OTAN, ao mandado dos Estados Unidos de Donald Trump, e nos creemos que esa non debe ser a vía, que os recursos públicos que haxe disponíveis deben ter como prioridade as políticas sociais e a mellora dos servizos públicos, porque iso é o que vai incidir en que tamén mellore a calidade de vida e benestar da cidadanía.